Moi bo día, miña querida xentiña de polo mundo adiante. Este vídeo vai a ser sobre suculentas, pero non para enseñarvos o bonitas que están, senón un problema moi grande que pode atañar ás vosas suculentas, ás miñas pasoulle, e que é un problema de hongos. Para que vexades que na miña non é que sempre todo sempre vai a ben, vou vos enseñar como vou a solucionar ou intentar solucionar este problema. Como sabedes, encántanme as suculentas e teño un montón delas. O problema xurdeu cando un día, en un sitio, vin unha que non tiña e trúxena, o sea, truxen dúas da mesma especie. Viñan con hongos. O problema empezou aquí, en esta maceta. Eu plantín unha aquí e outra en outra maceta que vos vou enseñar agora, e pouco a pouco o hongo, que non era visible daquela, foi colonizando toda a miña colección de suculentas. Algo que non agrada nada, porque eu nunca tuvera un hongo tan potente nas miñas sucus. Ahora mesmo estamos a primeiros de marzo, e o problema empezou a xurdir a finales de verán. O sea, debe facer, pois, como, non sei, 7 meses ou así. Eu sabía que tiña aí un problema, e máis tiña o localizado, e intentei frenalo botándolle azufre. A planta respondeu moi ben, pero todo o que era o sitio onde estaba colonizando o hongo, pois foronme morrendo aí as suculentas. Unha por falta de tempo que non o tiña para poñerme con esta tarea, e outra porque cando hai un hongo así en un sitio, e sobre todo en suculentas que teñen moitas esquiniñas por onde se pode esconder hongo, o mellor que podes facer é deixalo estar hasta que o problema frene, hasta que pare, porque as esporas do hongo, se te posa a andar ca maceta toda, pódelo espallar por todos os sitios e despois sería máis grave ou intentar solucionalo antes de tempo que esperar uns meses hasta que o problema estea polo menos frenado, que non creo que tea xa solucionado, pero frenado está. Este primeiro tratamento foi, pois eso, a finales de verán, e botinlle azufre porque o azufre actúa mellor sobre os hongos cando fai algo de calor, cando hai tempo seco. Pero despois tuviña que botar unha mansiña de cobre, de oxicloruro de cobre, porque actúa mellor con tempo húmedo e máis con máis frío, actúa mellor o cobre. Entón, botiño o cobre e pasados 2 meses máis ou así, hasta agora, vexo que está o problema solucionado. E agora que me queda? Levantar todas, tirar ca terra, limparlle ben as raíces e metelas nunha solución outra vez de cobre, que vai a ser o que mellor actúe en estes casos, e volvelas a replantar. Teño un chollazo importante hoxe, pero fago-vos partícipes. Iso sí, é o momento de actuar xa. Preparamos a mesa de operacións. Esta vai a ser unha operación moi delicada porque a enfermedade pode seguir estando aí, ao mellor está pois metida na terra ou así. Entón, fai falta tomar unha serie de precaucións e máis xa teño preparados todos os utensilios que vos vou presentar un por un. Primeiro, a terra que temos nas macetas, que teño nas macetas, non a podo volver a utilizar. Nin pa horta, nin pa nada, porque pode ter algunha bacteria ou algún hongo que eu non conoso, non supen identificalo. Pero sei que ten que ser un hongo ou unha bacteria. Virus non me parece porque as plantas non tiñan como manchas. E para curarme de todos os males comprei unha terra nova. Cando compredes unha terra ten que ser o menos fertilizada posible, o sea, a terra máis proviña que encontredes, sobre todo en nitrógeno, porque as suculentas medran moi pouquiño a pouco e se teñen un exceso de nitrógeno, posiblemente vos morra por exceso de sales, que vos sequen, non? Que vos pudran, pero non por hongos, sino por exceso de nutrientes. A esa terra vamos a mezclar tamén un pouco de area. Eu fun coller area da canteira, o sea, fun comprar un capacho de area para poder mezclarlle e que non teñan tantos nutrientes tan disponibles nas súas raíces ao principio. A este preparado hai que mezclar tamén algo que sea como moi poroso e que axude a drenar ben a agua e que absorba o exceso de humedad. Para min o mellor é a arcilla expandida. É un tipo de arcilla que foi sometida a unha temperatura altísima e o que fai é expandirse e quedan como se foran burbujas casi de aire, pero perennes para sempre. O sea, a arcilla esta non se descompón,
nunca, porque está cociñada. O sea, estánse encontrando en yacimentos arqueológicos restos de arcilla que foi cociñada, pois isto é o mismo. Simplemente o que vai a darlle é como un pouco de estrutura á terra, a aireación e absorbe o exceso de humedad, que para as suculentas é super importante. Depois vamos a ter á man 2 caldeiriños con agua, un para lavar as suculentas que vamos limpando, digamos, e no outro vou botar unha solución de cobre, de oxicloruro de cobre, pero como eu penso que a enfermedade está casi frenada, vou a botarlle á mitad do que me pide o fabricante, non vou a facer como se fora un control da enfermedade, sino un por si acaso, porque este vai a ser unha boa traballeira e necesito asegurarme de que non volva a surdir. Entón, para sumergir totalmente as suculentas que vai limpando en esa solución de cobre, á mitad do que pide o fabricante, o sea, só é por si acaso. E o que tamén nos fai falta é un caldeiro, o sea, unha bolsa de basura para ir tirando os restos das plantas que vayamos limpando, porque estas non se poden compostar. Cando teñamos a sospeita de que teñamos un hongo ou unha bacteria en algunha planta, esa non se pode compostar. Esa hai na que tirar directamente á basura, porque senón estaríamos ao mellor expandindo o problema, porque nós ca vista non o vamos a ver. Así que ora, mans á obra. O proceso vai a ser o seguinte: ir quitando planta por planta, quitarlle todas as partes que vexa eu que están dañadas, lavala nunha pouquiña agua limpa e despois pasala pola solución esta. Con raíz e todo, se levan a raíz. E deixámola así aquí á parte. E así con todas. Todo este exceso de raíces, a verdade é que non lle fai falta, así que, como non sei onde está o hongo, para prevenir, vou a quitar a maioría delas. Non lle fan falta, volves a facer. Aquí limpamos a maioría da terra. E agora damoslle un baño azul. Sabedes como cando se mete o pulpo así na agua para asustalo, para coselo ben? Pois o mismiño. Primeira maceta lista. Esta terra non sabemos as esporas de hongos ou de bacterias que ten aí, entón non vale nin para plantar outras plantas, nin para botar á composteira, nin para usar para outro tipo de cultivos. Así que haise que desfacer dela. E así con todas. Quitarlle o cacho máis grande que teña de raíces, lavarlle ben as raíces que queden na agua e despois botalas no cobre. E as que están así como moi dañadas xa non as vou nin a aproveitar. E tú xa para tirar. Estou facendo un saneamento, así que non me vou a arriesgar a aproveitar algo que está moi dañado. Para asegurarme aínda máis, estes cacharros non os vou lavar solo con agua, senón vou a quitar toda a terra canta teñen pegada e vou a botarlle unha pouca lejía, ou sea, vou nos a lavar con agua con lejía para asegurarnos máis que aquí non queden hongos, nin bacterias.
E vou a deixar que a lejía vaya comendo aí e que absorba o barro toda a lejía para asegurarme que quedan o máximo limpas posible de patógenos. Vos vistes como me axuda? Barri, ti non me viñas a axudar. Tamén para min, máis. E xa con todo o máximo limpo posible, vamos a empezar a preparar as masetas. Primeiro, poñemoslle unhas pedriñas donde teñen os furados para taparlos, porque senón píncanme na ventana e non me gusta. E o seguinte vai a ser enchelas combinando a area. Vou a poñer abaixo unha pequena capa de area. E agora ir combinando terra, area e a arcilla expandida. E no sitio donde estaban pousadas as masetas tamén está ben botarlle un pouquiño de lejía, non vai a ser que quedara por aquí algún hongo escondido. E agora quédame volver a armar a composición. Cando é así masetas que vou a poñer nunha ventana, coloca as masetas como as vayas a poñer xa na ventana para ver como van quedando, para que queden, non sei, equidistantes, para que queden as altas sempre máis altas atrás, as de colgar que queden sempre para a parte esta daqui de adiante. Vamos a armar. Durante alo menos 15 días vou nas a deixar así, sin rejalas nin nada, ca terra seca, por dous motivos. O primeiro, que a ducha co cobre faja o seu efecto pouquiño a pouco tranquilamente aí nas raíces e nas follas. E o segundo dos motivos é que cando unha sucu a cortamos ou a decapitamos ou lle quitamos parte das raíces con un corte, é bo non tela en humedad porque dalle tempo a secar e a cauterizar para poder volver a enraizar, ou no caso da decapitación, que lle dea a lugar a botar fillos novos. Entón, mellor en seco durante un par de semaniñas, que non lle pasa mal ningún. E agora vou seguir co grandísimo chollo de amañar estas igualmente e todas as demais que teño aquí alrededor, porque estaban todas afectadas. Pero que espero que vaya todo ben e que me funcione. Vamos a seguir con estas que son as máis pesadas. Deron moito traballiño, pero valeu a pena. Quedaron ben, quedaron saneadas, quedaron limpas, fixen todo canto puden por elas. Agora está na man tamén da naturaleza que vayan arriba ou que vayan abaixo. Esperemos que vayan ben. E espero tamén que algunha das cousas que fixen e dos consellos que vos din que vos sirvan por si vos pasa o mismo. Desde logo non é nada agradable ter miles e miles de suculentas e que por traer unha nova peza que non tiñas que che provoque semejante destrajo en todas. Non é agradable, pero bueno, estamos aquí para intentar subsanar o mal. E nada máis, miña querida xentiña, coidadevos e portadevos ben, sede felices, coidade das vosas plantas porque todo iso implica xa felicidade. Ala!